Bueno, imos a ir arrancando, porque senón o tempo apremia, sempre nos quedamos con ganas de dicir algo. Moi boas tardes. Agora imos proceder coa mesa redonda o galego nas redes sociais e a comunicación digital. Eu son Mariano Fernández, de Cuac FM, vou moderar esta mesa na que estou estupendamente rodeado. Teño aquí o meu carón os compañeiros de Radio Filispín, Joaquín Enríquez e máis Pepe Cuña, que, bueno, sobradamente coñecidos polos seus programas de radio, especialmente aquí en Écija, perdón, en Ferrolterra. Pepe Cuña, multigalardonado xornalista musical, aínda que dirá que non. Non. E Joaquín, que dirixe o programa Sábados no Cruceiro, que se emite máis de Filispín e noutras radios comunitarias galegas, que xa mencionamos e non imos repetir. Este é o lado analóxico da mesa, un pouco, aínda que tamén facemos os nosos piniños en digital. Por esta outra beira temos a Fran de Lobeira, presidente da Asociación Obradoiro Digital Galego, que é unha asociación que impulsa, divulga e defende os intereses da comunidade creadora de contido en liña en galego. Moi boas. Que non é pouca cousa. Sí. Temos tamén a Uxío Broullón, ilustrador e diseñador gráfico de profesión e fundador de Pod Galego, a Casa dos Falangullos. Aí está. Non me resistirei nunca a dicir de Falangullos, gran creación, é maravillosa esa palabra, de Roberto Noguerol. É maravillosa. E temos tamén a Rafael Alcalde, que é enxeñeiro informático e desenvolvedor de videoxogos, creador de Mastodon.gal. Para que non saibades o que é Mastodon, sería, se Twitter fose feito para o bon, sería Mastodon. Pois Rafael Alcalde é o creador e administración da instancia de Mastodon en galego. Co cal aquí temos do máis senlleiro da xeración de contidos en galego. Eu, como non temos moitísimo tempo, quero empezar xa primeiro unha rolda rápida para que nos digades como vedes o estado actual das cousas, non? Como está a creación de contidos en galego. Empezamos aquí por os compañeros de Filispín. A ver, eu creo que estamos vivindo un momento de auxe. Quero ser optimista, empezando a ser optimista. Eu levo pouco tempo metido en temas de radio comunitaria e leva, bueno, pois bastante máis o compañeiro Pepe, o Timés, bueno, os outros compañeros de Cuac. Pero eu creo que duns anos para aquí, pois, hai moitísimos máis contidos, contidos que creo que dende as radios comunitarias estamos facendo un labor importante. Creo que temos un problema que non chegamos a xente nova, sobre todo na parte máis analóxica. Sí que na parte onde se meten xa o tema da vídeo, eso se pode ver sobre todo cos compañeros de Cuac, sí que chegades a xente máis nova, pero creo que debemos empezar dicindo que estamos nun punto optimista, non? Non sei se compartides iso, pero vamos, é a miña opinión. Con respecto da xente nova, os que estamos en diferentes asociacións, pois dámonos de conta de que o problema que temos agora mesmo, non? É chegar a xente máis nova e, sobre todo, o tema da lingua, non? Cantos máis contidos haxa en galego, mellor. Trátase moito nestes momentos de crear contidos atractivos en galego e, sobre todo, priorizar a lingua, non? Que a lingua sexa a lingua vehicular e a lingua única, non? Que non consintamos o que está a pasar, por exemplo, coa Radio Televisión de Galiza, que xa introduzan con naturalidade contidos en castelán, non? Entón, estamos nunha situación, con respecto, por centrarnos máis na lingua, no galego, estamos nunha situación no que está todo en contra, todo o que temos está en castelán, entón, aínda que estamos mellorando en contidos atractivos, aínda temos ese problema de que hai que buscalos, os contidos en galego, e entón esa é como unha rémora que temos, unha loita pendente, non? Pero que evidentemente a xente nova está entrando nas redes sociais e dentro diso hai un nicho do galego, está clarísimo, se están construindo referentes que sempre son importantísimos en canto a redes sociais en galego, pero penso que aí temos que conseguir conectar a xente que está entrando coa xente que levamos tempo facendo unha base e loitando.
E na parte na parte moderna das cousas, na parte contemporánea das Pepe cousas. está querendo conectar os coches a vapor cos coches eléctricos. Pero, o sea, hai posibilidade, é dicir, hai moitos formatos que se están facendo en digital, no? En Twitch, en YouTube ou mesmo en podcast, logo falará o Xío, no? Que teñen unha cabida moi grande na radio. É dicir, eu sempre dixen en moitos vídeos, levo dito, que me encantaría ter feito radio, pero non se deu o caso de estar cerca dunha radio comunitaria, nin nada diso. O máis cerca que estive dunha radio comunitaria, penso que foi en Madrid, cando estive en Hortaleza, que coñecín a un rapaz que estaba na radio comunitaria de Hortaleza. En Radio Enlace, sí. Pero xa, coñecino, me dixo cando que iras ves, pero aí quedou a cousa, sabes? Pero o tema é que sí que é certo que concordo con Xaquín en que estamos nun momento de auxe, pero estamos nun momento de auxe do digital puro, é dicir, de TikTok, Instagram, todo isto, vídeos curtos, non máis de un minuto e medio, e despois temos moitos referentes, como decía Pepe, o sea, hai moitos referentes xa, que adicouse a non facerlle caso a esas voces que dicían de que en galego non chegas a nada, non desoíron esas voces e están facendo moi bon contido e mesmo están gañando cartos con ese contido. O malo, que parece que agora solo vale gañar cartos co contido en galego e teríamos que darlle unha volta para fomentar ese asociacionismo e ese traballo común por amor, vale, por afición, por amor ao arte, por eu que sei, por bonomía, como di Manolo González do Chanfaina Lab, no? E arrimar o ombreiro moitas veces a cousas que non me van dar cartos, pero me van dar ledicia, no? Para min estar hoxe aquí é unha ledicia, levo tempo sin facer contido e sin mover moito a asociación, pero é o que penso eu. A xente das radios comunitarias, llevas dicir eso de facer cousas por amor á arte. Xío, ti que nos dices? Bueno, a ver, eu penso que sí, que hai agora mesmo moita produción, digamos, en galego, pero igual o problema é que se dilúe no medio do océano de todo o que hai, o consumo rápido e todo iso. E bueno, que decías antes cousas modernas, por galego vamos facer 20 anos, xa. En abril fixo 20 anos que no meu podcast de Áreas Sonoras eu preguntaba por que non había podcast en galego, daquela éramos 4. Despois hubo, pouco a pouco, as radios comunitarias empezaron tamén a publicar en formato podcast. De feito, un dos meus podcasts emitiuse en Radio Filispín durante unha temporada. Eu penso que a clave está niso, de como chegar, porque, a ver, hai moita produción, hai cousas creativas, hai de todo tipo, e o problema é como facer que chegue a xente, sobre todo a xente nova. Porque ao final hai moita plataforma privativa, pechada, que te enlea aí no medio dos algoritmos e todo iso, custa sair de aí. E dende o punto de vista aí das redes máis puras, non? Porque por Mastodon é o que é, unha rede social, como ves a cousa? Pois, a ver, un pouco como deixachedes caer, é verdade que ao final en redes puras pois se tiran máis as plataformas maioritarias de contido, como pode ser, pois iso, Instagram, TikTok, sobre todo, YouTube, e claro, outras como pode ser Mastodon, que é ao final unha rede máis cercana, e máis, pois como antes era Twitter, fai anos. Pois é verdade que hai contido, pero é como máis restringido, é esa cousa de que ao final, pois moita xente o que tira é co tema do onde dá cartos, basicamente. Claro, non deixa de ser as redes que son de mayoritario consumo. E tamén por incluir, pola miña parte, do tema de videoxogos, é como unha outra cousa diferente, porque, claro,
Aquí en Galicia temos, creo que, 3 IES onde se oferta o tema de videoxogos, aparte de todo o tema de ciclos e demais. É como unha cousa contraria, porque claro, son xente nova que está creando videoxogos e que só os están facendo en galego, que é unha cousa que podes dicir, pois o contido en galego, pois xa os propios videoxogos que estamos aquí a facer en Galicia, de xente nova que está saindo das carreiras de FPS e demais, é contido completamente en galego. Hai moito que está facendo sobre todo iso, en FPS e demais. É o que me sorprende que como, pois a xente nova onde tira tamén, pois igual pois esas cousas que son máis, digamos, non tan de contido rápido, senón que é como máis un contido, porque facer un videoxogo pois é o que leva, o sea, o seu tempo. Así que é como ese mundo que a mí me está volvendo loco de que é como un nicho, pero a vez hai cada vez máis xente. Pois ben, a ver, a ninguén se nos escapa que hai unha administración pública que por definición por Constitución, non? Por o seu propio estatuto de funcionamento, está na obriga de defender e promocionar a lingua galega, que obviamente é a Xunta de Galicia. Notades algo? Notades algún tipo de apoio, de respaldo? Digo porque nós en CUAC non notamos nada aínda, 30 anos despois. Pero vos en Filispín notades alguna cousa? A ver, non en Filispín en concreto, noto en xeral que hai como un retroceso. O sea, non poñer facilidades ninguna, pero sí poñer trabas, ou sí sacar leis que logo non se fan cumprir. Entón é como unha dobre cara, non? Cara a galería, como tamén falando desde o punto de vista do asociacionismo que nos interesa, non? A Xunta directamente o que fixo foi decidir cales eran os seus interlocutores para mudar a lei do galego, co cal non nos preguntaron a ninguén, non preguntaron ni sequera que queremos galego. Entón están nunha situación que o tema da lingua pois deixala esmorecer e o que está fomentando máis en nós é o activismo e a militancia e que dentro das nosas posibilidades tomemos medidas. Nos, por exemplo, o último con respecto a isto en Filispín é a obrigatoriedade de que os programas propios, a persoa responsable dese programa, manteña o galego todo o tempo. O sea, ten invitados que sexan castelán falantes, pero nos puxémonos esa obriga de, aínda que na nosa grella hai programas de fora, lóxicamente noutra lingua, en castelán, pero a xente responsable dos programas propios de Filispín está obrigada a empregar o galego. Entón, son pequenas cousas que temos que facer todos en todos os lugares, porque a administración non vai vir a nós, ni nos vai dar unha axuda, porque a nosa programación é en galego, cando eles ni sequera o fan con seus propios medios e ata poñen anuncios en castelán. E máis, incluso cando veñen convidados a Filispín e se lles di se poden falar en galego, incluso xente de fora fai o esforzo e intenta adaptarse e utilizar a lingua. Sí, o que falábamos antes, falábamos de bonomía, eu falaría de contaxio, de predicar co exemplo e ao final conseguir que a xente pois, non sei, a min, no caso personal, por sair un pouco de Filispín, bueno, tamén ten que ter ver con Filispín, de fora nunca me pediron que traducise algún texto meu castelán ou algunha parte do programa. A xente de fora, os grupos de fora que mandan, nunca. Os únicos casos que tiven foron na Galiza. Podes mandarme en castelán e tal, para movelo por aí. É como unha cousa... Aí hai un factor interesante de autoodio, digamos. Por darlle un pouco marco que dicías isto de que as leis non se cumpren, para que non o saiba, o vixente, bueno, a legislación vixente en materia de radiodifusión, esa cousa tan bellota, di que todas as emisoras que emiten en frecuencia modulada en Galicia teñen que emitir a metade da súa programación en todas as franxas horarias en galego. A metade. A metade. Excluindo as desconexións coas súas matrices, digamos. Iso non pasa. Cousa que non aconteceu absolutamente nunca. Penso que, a parte das comunitarias, non o cumpre ninguén. Non.
Eu deixo aí. Eu non o escoitei, iso. Claro, claro. Así están as cousas, pero quero dicir, é a súa propia lei e non se está facendo cumprir, ninguén mira para aí, non? Bueno, de feito, teño unha anécdota moi divertida. Na última vez que hubo un concurso de radios, Radio Marca bateu a Coac FM no concurso no epígrafe de defensa dos valores e intereses de Galicia. Cuidado. Impresionante. Bueno, anécdotas a marxe e cuitas analóxicas. Non revisou o VAR ese premio. Si, se fixeron así e dixeron gaña Marca. No mundo digital a cuestión é distinta, quero dicir, hai algún tipo de impulso a contidos en galegos, algún tipo de axuda a contidos en galegos? Eu sempre, perdón, Sí, empezo. pues, seguimos por orde, sí. Claro. Digo, a min dame a sensación, porque me pasa, de que esas axudas que hai, sobre todo da Deputación da Coruña, xa non falo de axudas da Xunta porque son sí, pero non. A velas hailas. Pero están dadas. É dicir, se eu saco unha axuda para un tipo con gafas de pasta transparente, con barba entrecana, sabes, se ha visto tan ben que só a pode pedir o xío, des que o nome empece por U e acabe por O, ao final só a pode pedir el. Entón, eu teño unha sensación, uns sentimentos encontrados que parece que os que facemos algo porque nos gusta, porque é o noso hobby. Eu non fago radio, non fago o que facía, xa non o fago tan a menudo agora, porque estou nun cambio de tempo na miña vida, pero o que facía porque me gustaba, e porque me animaba, e porque me comía o tempo que tiña libre e tal. E teño a sensación de que os que facemos algo porque nos gusta, non para gañar cartos, senón porque nos gusta, non xogamos coas mesmas cartas que a xente que vai a polos cartos. E entón, teño visto moi bons proxectos financiados pola Deputación, pero tamén moita bazofia financiada, perdón pola palabra, pero é así, moito mal contido que se veía que era, como diría Marcus Fernández, ad hoc, que era solo para ir a por esa subvención. É como os concellos que poñían un pedreiro na esquina que cruzaba o Camiño de Santiago. O mellor o concello tiña 60 km cadrados, pero nese kilometriño, a 1 kilómetro da fronteira que pasaba o Camiño de Santiago, poñían un pedreiro e xa chupaban non sei cantos miles de euros de subvención da Xunta polo Camiño de Santiago. Pois é unha cousa así, non? E iso, os que creamos contidos, porque sí, danos moita rabia, porque parece como que estamos xogando coas cartas marcadas. Sabes, outra xente ten todo de cara e fai contido moitas veces que diste, joder, eso podía facelo eu infinito mellor, sin os cartos. Por que ese señor está cobrando e eu non? Logo te enteras que, claro, que unha parte das FPs e das cousas que fai esa xente, que ten estudios, que non o fai porque lle mola, pois nunha desas partes ensinan a monetizar o que aprendes, non? E claro, o que nos falta aos que facemos de maneira amadora e de maneira que nos gusta, xa, fago e aí vai, pois é ao mellor quitarnos ese prexuizo e decir, pois o meu tamén vale, e aprender a monetizalo, pero non me gusta tanto aprender a monetizar como aprender a gravar podcast ou os vídeos, non? Entón, pois é iso. Ese é o meu punto. Bueno, hai un ano así, eu asistín a unha convocatoria dun grupo parlamentario, non sei se dicir o nome, pero bueno, o BNG, que recolleu así, non sei se éramos como 20 ou máis persoas de TikTok, de Instagram, de podcasting, de tal, para unha especie de chuvia de ideas, unha tormenta de ideas de como se podería desde as instancias públicas axudar a financiar todos eses contidos en galego que custa sacalle monetización, digamos. Non sei en que quedou a cousa, pero creo que iban presentar como algunha proposta de lei ou algunha cousa, non sei ao final en que quedou, a verdad. Quedaron de dicir en que quedou a cousa, pero non volvín saber máis. Pero bueno, a min iso lembrame tamén cando entre 2005 e 2009 había tamén, en internet tamén había como unha comunidade en galego ao redor dos blogs, sobre todo, e o de Chuza, incluso, que, non sei, parecía como que só había un sitio para reunirse, ou había moitos sitios, pero todos estaban
conectados. E agora é como que hai tantas cousas e tanto ruido que se dispersa todo. Entón, igual falta produto da evolución de como foi internet tamén, no? Que agora, antes internet era guai e agora parece que é el mal absoluto. Hai que vender. Hai que vender. Entón, non sei, daquela había, pues, comentaba ya el cando viñamos para cá, quedábamos os blogueiros a comer, a facer panzas, que eran xuntanzas para papar. E daí saían ideas, porque de feito, cando eu fixen a pregunta esa de por que non había podcast en galego, a pouco tempo fomos a unha comida e achegóseme Pedro Silva, que era o de Blogaliza, e díxome, podíamos facer un directorio de podcast en galego, que daquela éramos 4. E dixe, pois podía estar ben. E por outro lado, Isaac González, que ti coñeces tamén me dixo, pois podíamos facer algo. E ao final, aí confluiu, enlearonme a min polo medio, e acabou iso hai 20 anos saindo por galego. E ao final, de vez en cando hai xente que me di, pois eu sempre mando a xente a pod galego cando me preguntan que podemos escoitar de podcast en galego. E van aí, ao final, ter un sitio de referencia é importante. Non sempre mandamos a xente a pod galego tamén. Sí, eu penso que ter un sitio de referencia é importante. En internet, con tantas cousas que hai agora, como que se dispersa un pouco a mensaxe. Falando diso de que fan desde as institucións, pois eu creo que fan pouco. E tamén, igual, porque moitos, como di el, somos voluntarios, bombeiros voluntarios. Somos uns mataos. Somos uns bombeiros voluntarios que facemos as cosas porque nos gusta, e non buscamos o beneficio. Entón, igual, ao mellor, se hai xente máis ambiciosa, como agora hai xente que gane a vida en redes sociais, igual sí que pode dar pé a que máis adiante. O que non sei é se co asunto actual iso se pode dar. Mesmo eu cheguei a ver, xente que estaba gañando cartos co seu proxecto preguntando na canle de comunicación dos mataos que facemos proxectos por amor á arte, como podo facer isto tal? Non, pois podes usar este programa. Que iso dá moito traballo. E diste, vamos a ver. É o teu traballo. Estás gañando pasta. É dicir, era unha contraposición, non é de coña. Que me conta, Rafael. Aquí voume quemar un pouco. Porque o digo porque ademais unha instancia dunha aplicación global en galego, a min non se me ocorren moitas cousas máis subvencionables. Así a bote pronto, E non é subvencionable, porque o que agora é Mastodon Gal, o sea, se non son por iniciativas como asociacións .gal e logo iniciativa privada, neste caso Dina Hosting, isto non existiría. O sea, agora mesmo, aínda que estea máis ou menos subvencionada e máis ou menos teña unha continuidade, eu sigo pagando cada mes, sigue saindo do meu diñeiro, en plan, para que ese servizo siga tal, vale, son como unos 30 euros, pero da igual. É como unha instancia. Non é a cantidade, é o concepto, en realidad. Claro, sí. É unha instancia que, como ti dicías, ao final é unha matada que eu pensei un día, cando estábamos ali en pandemia, dicindo, eu onde falo? Eu como tal? Como saio de Twitter e falo con xente máis cercana, agora que estamos aquí pechades? E claro, foi como, bueno, pois voume montar a miña instancia, se non hai, terei que montarla, digo eu, porque eu teña coñecementos, como vale. Nese momento é cando te das conta de dicir, vale, pois vou mirar para que, obviamente, quero montala, pero a ver se alguén me pode axudar. Salvo iso, salvo asociacións, iniciativa privada e máis, a Xunta, as delegacións, é como, está aí. O mellor tamén temos que petar na porta ou así, o sea, pero non sei se sería efectivo. E logo tamén, pola outra banda, polo tema dos videoxogos vou voltar, porque aí tamén voume quemar de que eu, o ano pasado, estiven na Secretaría de Videoxogo.gal, que é unha asociación que, en principio, protexe e fomenta o videoxogo en Galicia.
diste, bueno, pois que maior asociación que esa para que a Xunta de Galicia e demais tal estén aí dicindo hola, que tal? Como vai a industria do videoxogo en Galicia? Saíron unhas axudas, as axudas de Agadic, e ti ves os proxectos que están presentados como de videoxogo que ten. Porque aquí vexo moito audiovisual, pero de videoxogo, como que teñen ese concepto de que, por exemplo, no tema do audiovisual ti podes aportar unha pasta, faz a produción e demais, e logo, pois, a levarla por sitios e demais. Cando cousas como son máis caseiras e demais, como é un videoxogo que tens que estar desde o minuto cero xa creando e demais para poder ter algo visible, non, pero mellor traballamos co tema de audiovisual. Mellor traballamos con unhas cousas que non están adaptadas para o medio actual e logo pasa o que pasa. O que ti dicías de que agora os rapaces, vale, sí, en FPS sí que ven moito tema de monetizar, pero o que vi o ano pasado de xente nova que se estaba engadindo a asociación e demais, vía que decían, bueno, que axudas hai? As axudas da Xunta de Agadic, vou tal. E dis, vale, temos igual, imagínate, 80-90 rapaces de aquí de Galicia que queren ir a esas axudas, cando esas axudas, encima, se están dando a empresas que son do audiovisual, que non son do videoxogo, estes rapaces, o día de mañá, que van facer? Porque, claro, son 80-90 rapaces, pero detrás ven outra promoción, chega un momento en el que dis, o sea, ou traballan noutra cosa na que non han estudiado ou que fan. Non, porque ademais se está xerando toda unha infraestructura humana, digamos, que se está ofrecendo como futuro laboral ese camiño, xa non só os institutos, é que hai un ciclo en comunicación audiovisual adicado á creación de videoxogos. Hai un máster universitario. Todos os anos está saindo xente para facer videoxogos. Que levan xa 5 anos. O sea, están dicindo, tiradevos a unha piscina, non hai auga, pero bueno, xa veredes, non? Sí, pero os videoxogos ao final, os videoxogos que saen deses ciclos e deses másters son videoxogos, a ZOC tamén como proxecto de final de máster ou como proxecto de final de ciclo, aí saen, aí están, aí morren. Claro, se non hai nada despois. Como eu falando con Bamonde, con Xosé Bamonde, creo que é, o da comunicación audiovisual de Pontevedra, falaba con el e decíalle, temos que falar a asociación nosa máis vos, porque o que non pode ser é que os teus alumnos de comunicación en redes estean creando canles para divulgar algo que non coñecen e que estean falando sempre do mesmo, porque cando ti buscas en internet salen as mesmas 3-4 noticias que hai de este youtuber, esta podcaster, este tal, este cual. Entón, todos iban polo mesmo, que non coñeces tal, e empezaba unha xeira de canles cada cuatrimestre ou cada ano, unha xeira de canles de Instagram que facían non máis de 10 publicacións das mesmas cousas todos. Entón decía, por que non investigan? Aquí temos... E algún maleducado, se lembras ben. Claro, e algún faltábase incluso. Cando lle decías, oye, mira, que temos aquí un proxecto que ten máis de 800 proxectos en diferentes redes en galego. Investiga un pouco, que a pouco que busques hai 240, 250 activos. O sea, podes tirar por aí, sabes? Podes falar dos menos seguidos, pero máis aproveitables, eu que sei. E decía yo a Bamonde, decía, eu xa yo digo na clase, pero... Claro, van a busca fácil e é o que hai, non podemos facer nada contra iso, é dicir, o interés tamén é o que é, o interés da xente que crea e o interés da xente que consume. Eso ao final son traballos para probar, en realidad dalle igual o que fan, e para probar xa está. Claro, non fixeron como a min, que eu fui unha FP e non fixen os traballos, e non aprobei. Eu aquí, en canto a que realmente, tanto do punto de vista digital como do punto de vista un pouco menos digital, estamos nesta lea basicamente por gusto e para conseguir comunicar algunha cousa. A cuestión é igual estamos sendo presa dunha tiranía do cuantitativo, non? Se non hai moita visita, se non hai moito seguimento, é que non ten valor. Cando precisamente
moitas veces xusto ao revés. Meto a cuña de outra anécdota e fago a última rolda. A cuña de outra anécdota é, nós temos agora un programa en Cuac que leva 20 anos connosco prácticamente, que primeiro se chamaron Manda Carallo, logo é o Carallo, e non o escoitaba nin as súas familias, o escoitábamos nós, e agora son Millennials. E fixeron unha cousa brutal. As nosas métricas estouparon directamente. E dis, que ao final que banal, non? Esta historia. Levan facendo o mismo produto de máis ou menos, un produto dunha calidade similar, super divertido, super fresco, 20 anos. Pero chega como chega, cando chega, peta dun xeito bastante legal. E que foi o detonante? Un vídeo TikTok. Un vídeo. Claro, é que ao final a promoción en redes tamén é o que é. É dicir, eu penso que o analóxico ten que vivir co digital e o digital co analóxico. É dicir, eu morro coas ganas de facer o que facía en digital dende a habitación da miña residencia ali en Madrid, facer algún día algo así, de sentarme, ainda que haxa 4 tipos aí sentados, ou 4 tipas, e facer o que facía ali, pero de cara ao público. Fixeno 2 veces, non había naide. E diste, pa que? Pa que volvelo a facer, non? En plan, sabes, pero morro coas ganas de volvelo a facer, porque é algo que me gustaría, seguramente. Me pon moi nervioso antes de facelo, pero logo cando fago estou no disfrutando. A nós iso non nos importa moito, que xa moitos ou poucos. Compañeros, unha volta de... Si, un poquinho ao que falabades antes falabades do sector de videoxogos, bueno, estou máis relacionado co sector da música, e aí, bueno, tamén Pepe, non? Pero a min, cando falamos de como as institucións públicas poden axudar un pouco a defensa do galego, a min dame moita pena cando poño a radio pública galega, a que se fai chamar Radio Galega Música, e igual, pois o 80% desa Radio Galega Música escoito música en castelán, e non escoito música que facemos, e aí sumo meu tamén, pois os músicos da terra. No momento que está a pasar ademais a música galega, sí, agora. Que en teoría hai un alcalde de música só galega, que non sei se Galicia Son ou algo así, pero non sei se nin se emite, igual só podes... No, pero non é Radio Galega Música. Son radio. Son radio, así. Que non sei se emite polas ondas. Non, emite solamente a través de digital, TDT ou... So digital, e ademais non a promoven, para nada. Non. Entón é como telo ali como quen ten un moble. Bueno, tamén teñen Galician Tunes. Bueno, eu... E así xa enlazo co principio de cando decía que co tema da lingua temos todo en contra. Estamos falando de palabras como amador, voluntario, que eu as asocio tamén a independente e crítico. E cando xuntas esas cousas, hai xente que iso considera sospeitoso ou perigoso. Entón, estamos certas persoas... Hai opcións, tamén che digo. Certas persoas estamos marcados e tal. E con respecto a isto de Radio Galega, que non é ni galega nin é música, prácticamente é unha cosa, pois eu tive un debate na rede coa persoa que estaba detrás diso. Públicamente, lle dixen, mira, acabo de escoitar unha hora de Radio Filispín e soaron 7 cancións en galego. Acabo de escoitar 2 horas de Radio Galega Música e soaron 2 ou 3 en galego e vaya tipo de música e tal. Por que isto? Es que encargamos un estudio de audiencia obxectivo, dun público obxectivo, non sei canto, e dixen, Moncho Lemos. E o Moncho, sodes unha radio pública. Que é iso de ir a Moncho Lemos para min é o tipo máis antigalego que existe. No, e aparte que é unha cousa metida aí, en plan, sobran horas, as fago eu. Bueno, e lle dixen, mira, tes aquí 4 listas de Spotify, antes en que empezaran a popularizarse todas, e tes aquí material, doucho eu, collo. Que temos un análise, entón o noso público target é entre 40 anos e non sei que. Dixen, pero estás traballando nunha emisora pública. Unha emisora pública non ten que dar ni audiencia, ni ganancias, ni nada. Artigo 4. Ten unha misión. Se non fora por a cultura galega, probablemente a Radio Galega non existiría. Entón,
xa vemos que non hai a palabra clave que para mí que é vontade. Xa o dixen aquela vez. Se non hai vontade, pois todo vas a ver como un impedimento. Non queres falar con certa xente, non queres falar con que xa leva traballado nese aspecto, non queres dar licencias a radios, o sea, non vas poñer facilidades a nada, non? E logo eso, que lle dean axudas a, porque sei, a ABC, non sei como se chama a radio da ABC ou a Radio Voz e cosas así, cando ves que non teñen contido en galego e lle dan axudas precisamente polo galego, non? Entón, dis, ou non hai vontade ou hai vontade de que isto esmoreza e que quedemos os militantes e, lóxicamente, hai moito contido en galego porque hai moito contido en xeral. Citando Eu penso a que aumentaron Beiras. as dúas cousas. Citando a Beiras, mexan por nós e pídennos que digamos que chove. Entón, temos todo en contra e, claro, lóxicamente, a xente nova tamén lle están educando de que cando faz algo tes que facelo cunha razón. Entón, entendo que se desaniman rápido. Non cunha razón, non, ca razón. A razón. Non? Entón, eso, que temos todo en contra, pero bueno. Bueno, eso, o que dicía, damos de unha voltiña a última rolda. Estábamos falando de eso, da tiranía do cuantitativo por riba do cualitativo, todo isto. Que me dicides da lusofonía como porta, bueno, eu diría xiratoria, non? De saída, de entrada, porque tamén me dá sempre a sensación de que vivimos de costas sempre a lusofonía cando é unha oportunidade de intercambio cultural impresionante, non? De unha potencialidade tremenda e que non estamos a aproveitar. Bueno, eso, xa dixen o meu, agora vos tirade. O mesmo tema, facilidades cero, porque simplemente a petición de que se puidese ver a RTP na Galiza E escoitar a radio. e escoitar a Radio Galega na Galiza, pois non se fixo nada por iso, non? Pero hai uns anos Feijóo dixo algo da lusofonía, do galego como porta a lusofonía. Iso era impensable hai 20 anos. O sea, falar de Portugal ou falar de Brasil era de independentistas e pouco máis. Entón, de repente, sí que eles saben que hai unha porta aí, pero non lle é cómoda esa porta, non a entenden, porque iso significaría apoiar o galego e abrirse a todas as normativas e demais, e non queren abrir iso, non lles interesa, porque non o teñen controlado, lóxicamente. Bueno, nos en Radio Filispín sí que hai que dicir que temos moitas portas abertas, sen ir máis lonxe, pois Xorxe, que estivo aquí antes con Universo Noso, pois fai un programa moi interesante, Xardín a Beira-Mar Plantado, de música veciña de música Portugal, que costou convencelo, pero aí temos ese programa en Filispín. Volvemos ao de sempre, con forza e de maneira altruísta e con gañas, pois sempre posible, non? Bueno, Dalle, tío. Bueno, eu lusofonía sempre, como Abril. De feito, eu quero lembrar que, porque cando eu facía o meu programa de música licenciada con Creative Commons Baby, que ainda se pode escoitar nas redes, se queredes, que se empezou a emitir en Radio Filispín, había un programa irmá en Portugal que se chamaba Marca Branca, que facía unha rapaza que tamén era de música licenciada, e creo que chegastes a emitir tamén en Radio Filispín. Marca Branca. Non, durante un tempo, porque despois cambiou, ela marchou a estudiar ao Reino Unido, e entón chamouse Black Market. Pero sempre tirou moito por esas cousas. Pero eu, sí, sempre a favor da lusofonía. Teño unha anécdota de un rapaz brasileiro que descubriu podcast en galego cando estaba estudiando en Indonesia ou por ali, aproveitando a feira esta de tecnoloxía que hai en Barcelona, veu a Santiago a coñecernos a Isaac e a min, porque descubrira que había un idioma moi parecido ao portugués, fixo o esforzo de vir a coñecernos e saudarnos. O sea, para min iso foi un símbolo de como podes chegar a lusofonía. Tamén é certo que desde Portugal non sempre hai pontes tendidas. No norte máis, pero non sempre hai. Pero para min, sí, a lusofonía sempre.
Eu debo decir que pensei que iba a falar do que iba a falar, pero non falou. Entón, debo decir que hai algunhas opcións que tratan de mezclar, de facer a mezcolanza entre galego e portugués, como Punto Centro, un podcast político, ¿no? Que era a 50%, creo, era o sea, unha das locucións era en galego e outra en portugués. Despois temos a Galicia Metálica, que Pepe coñecerá, que é unha rapaza galega e un locutor portugués tamén que falan Emitímoslo nos en Filispín. que fala de metal, de música metal e tal. Pero o tema é que, sí, hai pouca proba, pero quizáis por iso, porque como nunca escoitamos iso, eu que ao mellor teño falado no Patiño en Twitch e todo isto, teño falado con xente da lusofonía, e eles dicían que de primeiras, claro, un dos tipos, como se chamaba, non me acordo, pero iba a entrevistar. Marco Neves. Supoño, sí. Contábanos unha vez que el descubrira o galego pensando que era un español aportuguesado. Sabes, que era como, para el sonaba case como español, pero era o que lle chamaba un compañeiro que tuve eu en Holanda cando estive en Aló, que era portugués, que me dicía o portuñol, sabes? Entonces era unha cousa que, claro, eles descubren e se non hai ningunha voz, claro, igual que o deles non chega a nós, o noso non chega a eles, só o escoitan na raya, e na raya cando descubren é como, que raro sona ese español, pero non caen na conta de que é un idioma, e despois, claro, desta banda está a parte da gal porfiando en que o portugués non é portugués, é galego internacional. E entón, claro, a poucos portugueses lles pode gustar perder a súa lingua, sabes? Porque os do norte dicimos, no, é portugués internacional. A ver, no, o sea, galego internacional. É un problema de marketing, non? Claro, que non o estamos vendendo ben. Eu penso que poderíamos facer máis aí, tender máis fíos aí. Rafael? Pois, na parte de... Non me meto nas redes privativas porque iso xa é un mundo e xa sabemos como vai, en plan... Ainda hai aplicacións que só están en inglés e en castelán daquela maneira, así que o que é galego que vai tal, o sea, normalmente eu sempre son de coller en portugués, porque é como, bueno, pois a traducción máis cercana. Na parte de Mastodon, é verdade que como ao final somos unha rede federativa de un montón de instancias por algo polo mundo e que cada quen ten pois a súa, pois é verdade que sí que existe máis conexión porque, o sea, de feito, o sea, temos varias instancias como pode ser, como se chama, Colorides, que é unha instancia brasileira, que tamén hai moita xente que, de feito, o sea, está enlazada con Mastodon Gal, hai xente que tamén de Mastodon Pol, o sea, de Portugal e demais, que tamén enlazan con Mastodon Gal, e como que, bueno, estamos aí ese reducto de linguas que nos parecemos e que falamos entre nós e demais, retuiteamos a contas que son de medios en galego, medios portugueses, medios brasileiros, e é verdade que como que nese aspecto está máis diluído, pero tamén pola naturalidade de esas redes federativas, de que ao final ti podes crearte unha conta en Mastodon Gal, en realidade ler non só de Mastodon, senón de Pixelfed, de Riley, que son instancias que non son redes sociais per se, senón que son, por exemplo, Riley, que é para blogs. Temos tamén redes que son para xestionar o teu catálogo de libros, o teu catálogo musical e demais, pero como ao final está dentro desa rede, pois ti podes ver o catálogo dunha persoa sen ter que crear a conta, senón que desde a túa conta, desde o teu servidor de Mastodon, así que ao final é como, bueno, nese aspecto é como unha vantaxe, pero innata do medio, non de como está a situación, porque claro, se logo extrapolas, vale, isto é ao final como algo nicho, vas a redes privativas, eso xa non existe, eso xa para de contar que non vamos ter esa mesma complicidade, é como, bueno, pois ou pasamos a utilizar isto ou dicimos, oye, mía, por que non exiximos tamén
que dende redes privativas tamén se sigan estas cousas, que, por que non podo eu en plan, estar con unha persoa de Brasil porque o algoritmo dime, non, ti estás en Coruña, entón vou seleccionar xente de Albacete, de Madrid e demais para que fales con ela. É como... É unha cuestión de vontade, iso tamén. Sí. Dunha forte vontade, demais, penso. E non moi democrática esa vontade, por certo. Nos primeiros tempos dos blogs en galego había bastante conexión coa comunidade lusófona nos blogs, que eu lembro que raro era o que non seguía un blog en portugués daquela. Igual ahora se perdeu un pouco iso, pero por iso, polo ruido das redes sociais e todo. Alguén reaccionou, empezou a meternos en caixiñas, e nos Tamén. meteu nunha caixiña que non era, non? Pois non sei como vimos de tempo, temos que pechar, esperamos que teña sido do voso agrado e pois nos emplazamos de aquí o ano que ven, supoño, para falar destas cousas. Pois moitas grazas por estar aquí e moitas grazas á organización por convidarnos, foi unha honra, como sempre.